O preserve da vaca en Galicia e o ubre ainda está en Madrid. E tínhamos que xuntar o ubre á vaca e ao preserve. Con isto é unha cousa que vos quero dicir que a temos moi clara. Eu non teño moi clara, pero desde fai moitos anos. E entonces, aquí temos o asunto da construcción naval, que o único que está ganando para que se faga un barco civil na antigua Estado é o bloque nacionalista galego. Non é outro que reclame outra cousa. Por lo tanto, eu vos pido encarecidamente que, por favor, votedes o bloque nacionalista galego. É posible que as moitas mozas e mozos en Galicia que pensen que o que ocorra despois do 9 de marzo non lles vai afectar a súa vida cotidiana, mas isto non é así. Outro dos eidos dos que o BNG Traballarreo era a defensa dos dereitos que consideramos fundamentais, que nos a mocidade poida traballar na terra. É unha mágoa que en pleno século XXI teñamos que seguir a marchar fora do país por falta de traballo, non porque non queiramos traballar. A realidade é que ningún partido estatal promoveu iniciativas de emprego que funcionen en Galiza. Por desgraza, temos un claro exemplo ben preto de nós, os estaleiros antigas, que agora van chamar estaleiros ociosos. Eu diría outra vez ben que son estaleiros esquecidos e discriminados. O BNG traballa para que se superen as actuales limitacións á construcción naval civil e se dote ao estaleiro de Pene de carga efectiva e plena de traballo. Obviamente, queda moitísimo por facer, mas o traballo levado a cabo polos deputados e deputadas do BNG é o mellor aval para presentarnos estas eleccións. O 9 de marzo podedes elegir entre os modelos, o do BNG con candidatos que só ceben a Galicia ou os demais partidos, que se limitarán a seguir as ordes que necesiten desde Madrid. Por iso, quero vos pedir que votedes como galegos, que apoyedes as candidatas e candidatos do BNG, porque un BNG forte en Madrid é garante de que Galicia terá voz propia. Moitas grazas. Como veciños sabemos que aquí, en Cabanas, temos con nosa voz, con o noso voto, a posibilidade de mudar unha situación de desamparo de Galicia en Madrid. Temos a ocasión de, con os nosos votos, poñer máis deputados do BNG en Madrid. Grazas aos deputados do BNG, o nome de Cabanas coñécese en Madrid, e teñen que ter en conta. Eses somos decisivos, o vindeiro, desde marzo, para formar goberno, un goberno que o BNG apoiará, pero sempre poñendo a Galiza encima da mesa, sempre poñendo a Galiza como o principal elemento para que saiban cales son as nosas demandas. Hai que atender a construcción naval, como ben dixo Carbón, hai que atender temas sociais, como dixo Iago, hai que atender moitas cousas que tamén nos van a explicar moito mellor pues, Francisco da Silva e Ana Pontón. É dicir, temos que tratar de resolver os problemas concretos da xente. Temos que falar dos problemas concretos da xente. Evidentemente, os grandes partidos o único que se dedicaron foi a frivolizar sobre os problemas da xente. Agora tamén é o momento de ir votar ali, dar un voto e dicirles claramente aos señores do Partido Popular que aquí non estamos de acordo coa súa política, que aquí non estamos de acordo coa política do fondo, como a mesma política que aplican en Madrid. Por lo tanto, é o momento de decirles, vecinos e veciñas, que non queremos que queremos un goberno que mire por Galiza, que mire por os galegos e que mire por as persoas concretas que están aquí encerradas. Nada máis, moitas grazas.